Boas tardes a todos. Primeiro de nada, darlle as grazas á organización pola invitación e despois os presentes polas horas o venres e o día que temos fora. Vale, vou falar do sistema de Bici Coruña, é un sistema de préstamo de bicicletas que comenzou no ano 2008 ao albur dunhas axudas do INEGA para fomentar a mobilidade sostible en bicicleta. En ese sistema, non sei se isto vai para diante. Sí. Se quedei pensando. Bueno, o ano pasado, coas axudas europeas, os fondos EIDUS, aproveitamos e renovamos todo o sistema. O sistema inicial tiña 23 estacións e tiñamos unhas 140 bicicletas mecánicas, todas elas. Coa axuda europea decidimos a introdución da bicicleta con apoio ao pedaleo, coñecida comunmente como bicicleta eléctrica. Ese tipo de bicicleta permite aos usuarios chegar máis lonxe e non sudar. Digamos que faise máis accesible a idade, as pendentes da cidade. A decisión foi unha ampliación total do sistema, renovación das 23 estacións que tiñamos, pasamos a 55, actualmente temos instaladas 49, aquí estaba, perfecto. O sistema actual, pásame anterior, se te vou indicando, xa está. Iso é. Conforme fuimos tendo, digamos, disponibilidade da acometida eléctrica, fuimos implementando as novas estacións. Cada estación ten un mínimo de 15 postos de ancoraxe, e quedanos pendentes por instalar 6 estacións debido aos problemas que falaba aí da acometida e de convenios por usar chan que non é municipal, que pertence á universidade ou a empresas privadas. Pásame a seguinte, porque sí. O proceso de implantación, por comentaros por se alguén se anima, é un proceso longo, é un proceso que require a intervención de varias áreas municipais, os cidadáns, empresas privadas incluso, por o tema da universidade, as acometidas eléctricas, as empresas suministradoras. É importante sempre decidir con antelación a localización e o tamaño das estacións. Existen uns modelos que recomendan sempre ter unha estación distanciada de outra, unha distancia aproximada de 500 metros. Isto facilita a conexión, que todo cidadán que está na área de influencia do sistema teña unha estación que lle preste servicio a menos de 500 metros. Vale. Ter en conta tamén os tempos de fabricación. Digamos que os tempos hoxe en día dilatanse moito por os problemas de suministro dos países asiáticos. Estamos falando de entre 8 e 1 ano de fabricación e suministro. Dispoñer de espacio suficiente cando recibe esa mercancía, porque desplegada en calle parece que non ocupa moito, pero toda a xunta é unha auténtica pasada. Logo se enseñan algunhas imaxes. Os tempos e a xestión do montaxe, a reserva do chan, a corte de viales. E despois, se tes un sistema anterior, como nos pasou a nós, pois tes que ter en conta como vai ser a migración de usuarios dun sistema, dun software, dun fabricante con outro que pudo gañar o novo procedimento, non? E por último, unha vez que está todo na calle, pois actualizacións e probas finais. Aquí vos ensino un plano que se recomenda sempre, cando ti decides a localización, pois de pasar a plano a ubicación para darte conta dos problemas reais que vas ter, porque podes ter que mover mobiliario urbán existente, podes ter que cambiar, ao final, a ubicación, o tamaño, según o espacio que tiñas pensado na cabeza e a realidade, non? Estos son 2 exemplos. E aquí está o que os comentaba, non? Das acometidas. Como vedes na imaxe de arriba, a dereita, podedes ver que comenzamos a facer a instalación das acometidas antes de retirar o sistema anterior, para acortar os prazos. Unha vez que tiñamos as mismas 23 estacións con a acometida eléctrica, foi cando fixemos a retirada e a posta en funcionamento do novo sistema. E abaixo un par de imaxes do acopio do material, que como veis ocupaba as bicicletas prácticamente unha nave inteira e os ancoraxes todo o parking exterior. O sistema de montaxe, no noso caso, escollemos un sistema que non requerira obra civil. Eso facilita moitísimo a montaxe e a posta en calle. Cada día éramos capaces de montar 4 estacións e, como vedes, coa axuda dun camión grúa e un par de operarios,
A instalación é moi sinxela, en unha hora tes instalada unha estación de 20 postos. O quiosco tipo a estación tipo un quiosco leva un quiosco e 15 bicicletas, é o tamaño que consideramos como mínimo e que a día de hoxe se nos fai incluso pequena polo éxito que estamos tendo, que ahora vedes unhas estadísticas que está sendo unha auténtica pasada, en parte ha sido unha sorpresa. Horario de funcionamento, no noso caso non funcionamos 24 horas, estamos de 7 da mañán por hora de entrada ao traballo e finalizamos a 1 da mañán, que consideramos un horario razonable, e a idade mínima 14 anos. As tarifas de uso que están agora mesmo vixentes non cubren o custo do sistema, pero é importante darlle valor ao servizo, é importante que os usuarios saiban que este servizo ten un coste. Bueno, estos son as estacións operativas. Isto é o que os comentaba. Aquí empezamos no ano 2008, no ano 2009, a implantación comezou no 2008 e inauguramos en xuño do 2009. E como vedes, empezamos con 10 estacións, esos círculos son os 500 metros que comentábamos, eran estacións relacionadas co carril bici preexistente, que, como contaba José Luis na súa charla, estaba desconectado, eran tramos sueltos por la ciudad. Nos implantamos tamén nas áreas, digamos, nos focos de centros deportivos, centros culturais, a estación de tren, a estación de bus, pero estaba un pouco, como vedes, a área disgregada. O ano seguinte, pola demanda, polo uso que tiña o sistema, se ampliamos a rede. Nos anos seguintes, no 22 e 93, pois, como vedes, a rede xa cubre prácticamente o que é a zona urbán de Coruña. Actualmente están instaladas, os comentaba, 49 estacións. Inda se podes ver no plano que inda hai bolsas vacías e debido aos usos acabamos de licitar ahora mismo 30 estacións máis que xa está aprobado e que se instalarán ao longo do ano que ven. O sistema funciona cun programa por debaixo, un software as a service, que tedes que ter en conta que é un custo do servizo que se paga anualmente. Cada ano tens que pagar o software e permite unha xestión xeral dos usuarios, as altas, o mantemento, a logística. Estos servizos é importante saber que non funcionan solos. Eso sería ideal, ¿no? Que tiveras unha malla tan potente como Barcelona, como Madrid, que te permite reducir os traballos de rebalanceo, que consisten basicamente en que un equipo de operarios teñen que ir con a furgoneta recollendo bicicletas nas estacións cheas e deixándoas nas vacías para que os usuarios dispoñan de ocos para devolver bici ou de bici para retirada. Vale, aquí está a página principal do programa, este é un programa interno que non ve o usuario, que vemos nós, e no que te indican pois, as ancoraxes que están fallando, as bicicletas que non teñen carga, os números de usos, moitísima información e moitísimos datos que despois, analizándos, servente para ir modificando o servizo. Unha app móvil que aporta de entrada ao sistema, os usuarios, tanto cidadáns como turistas, poden darse de alta online, sen ter que ir a unha oficina, inda que mantemos a oficina presencial porque consideramos que ter contacto con o noso usuario é importante e rompe a barreira de idade. Temos usuarios de idades altas tamén que non manexan este tipo de tecnoloxía, co cal nos mantemos tanto a app móvil para acceder ao sistema como unha tarxeta física. Isto son unhas imaxes de como é a app. E a página web que basicamente é o mesmo que a app trasladado á página web, pero máis informativa, con noticias. O noso contacto co usuario é moi importante e a través de redes sociais é como lle informamos, e a través da app como lle informamos das novas dos eventos que se producen, por exemplo, por un tema de mantemento, unha estación que está fora de servicio, ou por unha grúa, ou por calquera outro evento que afecte o seu servizo. Para que vexades un pouco o que nos está pasando, que estamos desbordados co éxito do sistema. O sistema anterior, o Bici Coruña do 2009, tiñamos o récord eran 1.135 usos e no sistema actual estamos falando de 6.300 usos, o sea, 6 veces máis. O sistema simplemente é o dobre de estacións, pero temos 6 veces máis usos. En cuanto a usuarios, ven sendo algo parecido, ahora vamos a ver, usos anuais, fixadevos a diferencia, o récord do anterior sistema no 2017, 210.000 usos, e o ano pasado chegamos a 1.240.000 usos, que é unha pasada.
A demanda do servicio, aquí tedes o número de usuarios, pasamos, cando pechamos o sistema no ano 2000, o dato certo é 2021, porque o 2022 foi medio ano co vello, medio ano co novo, e cerramos con, nunca pasamos dos 3.300 usuarios, 3.400. O ano pasado cerramos o ano con 13.669 usuarios no servizo. Este ano vamos por 14.080 e seguimos crecendo. Os usos, o mesmo que os comentaba cos usos, o que se disparou o sistema coa introducción da bici eléctrica. Nos comenzamos cun sistema híbrido, son decisións que ahora ao final vou vos comentar, pero os adianto. Hai que decidir se a vosa cidade é moi plana e só queredes unha bici mecánica ou se queredes unha bici só eléctrica ou un sistema mixto. Nos apostamos por un sistema mixto de bici mecánica e bici eléctrica, cun porcentaxe do 75% mecánica e 25% eléctrica, e aos 2 días pasamos ao 50%, e na seguinte ampliación as 300 bicis novas son todas eléctricas. Estas son comparativas mensuais de usos. Bueno, teñen o interés de ver que nos prácticamente o día estamos facendo uns 4.000 usos, actualmente 5.000, moi por encima que moitas cidades. O que os comentaba tamén dos usos dos datos, para que te sirven os datos é para ver, por exemplo, que estacións se usan máis e as que menos se usan reduces o número de ancoraxes e os trasladas, o ser como un tente, as estacións non requiren obra civil, desmontas e montas con moita facilidade. Este o gráfico de media de usos de día. Esta semana pasada tivemos unha reunión a ATU, que é a Asociación de Transporte Urbano Colectivo, que ahora hai unha comisión de bici pública. Estamos en usos por día de bicicleta, temos picos de 21 usos, tivemos picos, que é unha auténtica barbaridade. Para que un sistema sexa sostible e o podes manexar máis ou menos ben, estamos falando que o ideal son 8. 8 que é o que ten Barcelona. Nos estamos en picos de 21, ahora estamos en picos de 15, que sigue sendo unha barbaridade. De media, entre a bici eléctrica, que a da arriba, e a mecánica, como vedes, a diferencia de usos é brutal. Unha bici mecánica cóllese unhas 3 veces ao día. E casi sempre, porque cando chegas non hai eléctrica, non te queda outra que coller a mecánica, non? Este é un gráfico moi interesante de cara á mobilidade, porque son as franxas horarias onde máis se usa a bicicleta. E aquí se ve a relación clara entre o uso da bici e o traballo. Porque os picos de uso son entre 7 e 8 da mañán, a saída ao traballo ás 2 da tarde e a saída ao traballo ás 7. O sea, claramente, cando todo o mundo pensa que un sistema de bicis vai se utilizar só para ocio, os esquemas, os resultados estadísticos te din que non, que a xente, cando máis se queixa, lóxicamente, cando chega por a mañán e non ten bicicleta. Daí a aposta actual de ampliar o sistema. De feito, é certo que o éxito de Bicicoruña non é só de Bicicoruña, é do sistema de bicis eléctricas. Foi aparellado a unha ampliación do sistema viario de carril bici. Ahora mesmo o carril bici está conectado, hai tramas intermedias que conectan todos os carril bicis e siguen facendo obras de carril bici. Hai unha aposta dende o goberno municipal polas vías peatonais e ciclistas. O mantemento do sistema que vos comentaba, temos un taller con 2 turnos de mecánica, mañana e tarde, e 2 turnos de rebalanceo con 2 furgonetas que todos os días fan o reparto e a recollida das bicicletas. O fin de semana reducimos a un só turno porque é certo que baixan os usos, o sea, o uso está moi relacionado co traballo. E por que utilizar Bicicoruña? Bueno, son cousas que caen un pouco de caixón, non? Pero é moi fácil de utilizar, é moi fácil de darse de alta, co cal é un sistema tamén moi accesible. Nos intentamos chegar ao maior número de cidadáns, é barato, faino máis accesible todavía, mellora a túa saúde, faz deporte, aforras, porque é un medio de transporte económico, colaboras evidentemente coa cidade, coa calidade do medio ambiente, se reducen os atascos no centro, e incluso coa bicicleta chegas máis rápido que con outros medios de transporte na cidade. Bueno, este é un exemplo, porque ahora mesmo o asente da bicicleta e da mobilidade personal é un asente moi importante nos plans de mobilidade, a ter en conta. Estás implantando todas as cidades europeas e españolas. Por poñervos un exemplo, nos cando comezamos en ATU, que foi no ano 2010, éramos 6 cidades. A semana pasada éramos 34 cidades representadas, interesadas nas bicicletas.
E como planificar? Aquí, para rematar, saquei 2 diapositivas con unhas ideas sobre como planificar, se queredes planificar na vosa cidade, un sistema compartido de bicicletas. E o primeiro é casi o máis importante, que é querer. A vontade política, a vontade cidadán, a vontade de querer cambiar a cidade, de fixar un obxectivo, de que a cidade, cambiar o modelo de cidade e baixar a escala humana á escala do peatón. O importante, ao final, do peatón hoxe en día nas cidades. Por suposto, hai que facer un estudio de viabilidade, pero non centrándose nos datos económicos, porque estes sistemas son deficitarios por sí, senón porque son os beneficios que aportan á comunidade. Non hai que fixarse só nos custos de cartos, digamos, do sistema, senón que beneficios lle trasladas aos teus cidadáns, que servizos novos teñen, que posibilidades. É moi importante o dimensionamento do servizo, a que área da cidade queres chegar, se queres facelo só en zona, por exemplo, da universidade, se queres facelo só nas zonas de traballo, nos polígonos, bueno, que zonas queres traballar en toda a cidade, o tipo de estación que queres ter. Hoxe en día no mercado hai estacións físicas, nos optamos por unha estación física con carga, que ti chegas, enganchas a bicicleta se carga, pero hai estacións que lle chaman free floating, que quere decir que ti podes deixar a bici onde queras na cidade, e o servicio de rebalanceo encárgase de ir bici por bici, cargando, facendo o que lle chaman un swap de baterías, que batería recargada, lla quitan e lla pon, e tiene aplicación a través de GPS, localizas as bicicletas para o seu uso. O problema deste sistema, que a nos non nos gustaba, é que o free floating ten un problema da cidadanía, do comportamento cidadán a hora de aparcar as bicicletas, non encher a cidade de bicis perdidas polas aceras que son estreitas, mal aparcadas, xente que as metían en outras cidades, as metían no portal e casi tiñan un uso personal. Entón, optamos por ese sistema físico de ancoraxe. Despois, o que os comentaba do tipo de bicicleta, híbrida, mecánico, eléctrico. Eu, a día de hoxe, despois da nosa experiencia, apostaría por mecánico, que sea compatible ou non con outros vehículos de mobilidade personal. Mecánico, sí. Nos apostamos por eléctrico, perdón. Nos 100% eléctrico. Sí, nos ahora temoslo claro. O sea, de feito, as nosas bicis, as nosas bicis se poden transformar de mecánica a eléctrica con un kit de motor. Estamos comenzando a fase de electrificar as bicicletas. Que sexa compatible con outros vehículos de mobilidade personal. Isto te permite, por exemplo, a nosa estación permite, se algún día se decide, que o patinete eléctrico se poda cargar na mesma estación, se o queren introducir. E pouco máis. Bueno, logo, outros aspectos a considerar a maiores, non? Que é a decisión de se todas as estacións teñen que cargar a bicicleta. Nos, con a nosa experiencia, ahora sabemos xa que non é preciso, con que un 70% das estacións carguen sería suficiente. De feito, os proveedores xa empezan a ofrecer estacións con placa solar, que simplemente a placa solar sirve para que funcione a estación, para comunicar os trasectos, pero non carga a bicicleta. Pero como as bicis se moven tanto, en algún momento do día caen nunha estación que carga e xa bloquean para cargar. Outra decisión é onde queres que este a intelixencia, se na bicicleta ou na estación. En free floating non queda outra que a intelixencia este na bicicleta. É moi importante estar ao día do que pasa no mercado. Este tipo de feiras son moi importantes. Reunirse con outras cidades que teñen servicios é moi importante, e incluso vos invito a que, se estáis interesados, vos poño en contacto con a TUC para asistir a algunha das reunións, que son reunións técnicas, e dan sempre moitas ideas de cara a poñer en funcionamento un sistema deste tipo. O número adecuado de estacións é moi importante. Eu, a día de hoxe, se queres implantar un sistema de bicis, tens que apostar por el de forma clara e directa. Quer dizer, non compensa ao final meter só 10 estacións, é mellor facer unha inversión máis grande ao principio e xa ter o plan, a imaxe final, case final desde o comenzo, porque así o usuario dase de alta e recibe un bo servicio, que é moi importante.
As bicicletas deben ser accesibles, deben ser robustas, seguras, antivandálicas. Nos, neste ano, co sistema anterior, tiñamos incidencias e roubos, levamos ano e medio, temos 0 bicis desaparecidas, o sistema é moi robusto, e as bicis son bicis pensadas xa para un sistema público de uso público, co que eso conleva. Se veces na prensa algunha imaxe das nosas bicis tiradas por unha sábana por moto, o sea, hai usuarios que usan as bicis de maneira incorrecta. As tarifas deben ser atractivas. A mí non me gusta ter 20 tarifas, pero sí que ter a opción de poder escoller o mellor para o usuario, ao menos 2 ou 3 tarifas. A inclusión ou non do GPS é unha decisión que a día de hoxe nos pensamos que hubiera sido mellor poner un GPS activo que te permite en todo momento localizar onde está a bicicleta. O noso GPS pasivo, que iso quere dicir que cando alguén finaliza un trayecto e engancha a bicicleta, descarga por onde pasou a bicicleta. A día de hoxe, probablemente, o GPS activo te daría máis información ao momento de a onde tens que dirixirte para facer rebalanceos, por exemplo. E, por último, é moi importante o servicio de atención ao usuario, que é o que demanda que en todo momento teña bicis e en todo momento teña ocos para poder disfrutar do servizo. Aquí vos deixo o meu correo electrónico para calquera dúbida, vos recibo sen problemas, vos enseño o sistema, o taller e como funcionamos. Nada, espero habervos sido de utilidade para os vosos concellos.